Moitas gracias ao restaurante, bueno, Bar a Flor por estar aquí, aos medios de comunicación por estar aquí tamén, todo este grupo de amigos e de compañeiros que estamos dando este paso adiante xuntos, porque eu este paso non iba a dar se non estuveran todos eles comigo, e moita outra xente que, ainda que non está aquí, está nas súas casas, está nas redes sociais e está na rúa. A verdade é que un pouco como dice Eltia, este apoio deles é o que me fai estar aquí en gran parte. Eu levo 2 anos en Podemos resistíndome a ocupar unha posición mediática e de responsabilidade como unha secretaría xeral. Ao final me teño que rendir un pouco ao espírito que nos trouxo aquí a Podemos, que é que sea a xente a que che impulse e che apoie para que ti te presentes esta responsabilidade, máis alá de que sexa o teu desexo personal, porque eso eu creo que é o que marca a diferencia, e eso despois se valida cunha votación das persoas que están inscritas e da militancia de Podemos. Dubidei moito en tomar esta decisión porque foron 2 anos moi convulsos, donde houve moitos cambios. Eu fun en 2 candidaturas oficiais, aínda que de Vigo foi diferente, porque era unha candidatura de consenso CQP, distinta de Podemos Galicia. Eu, cando participei nesa candidatura, que naquel momento duplicábamos cargos porque éramos moi pouquiños os que tiñamos tempo e capacidade económica e laboral para estar nesa posición, e que non nos coñecíamos moito, entonces eu entendín que era importante que fixera un sobreesforzo para intentar que esa candidatura de Galicia fora un pouco como a de Vigo e que fora consensuada. Por desgracia, esa idea inicial que tiñamos de unha candidatura de en 3 partes, como explicou moi ben Celtia, tipo Echenique, pois como nun proxecto non está unha sola persoa, pois non se pudo facer. O fixemos mal, e entón se crearon moitas feridas dentro de Podemos. Eu non quero entrar máis nas críticas, eu creo que explicaron moi ben tanto Antía como Celtia pois ese sentimento que hai, e que eu sempre me sentín moi próxima aos círculos, non quita que eu me sentía igualmente moi próxima aos nosos compañeiros e líderes de Madrid, que considero que todo é mellorable, efectivamente, pero que non se actuou de mala fe en ningún caso, e que nós temos tamén a nosa parte de responsabilidade. En política hai que asumir as responsabilidades, non só se pode criticar aos demais e non asumir as propias. Entón eu vexo isto como unha segunda oportunidade, donde eu tuve en pena porque non se fixo ben outra vez e que agora o podemos facer moi ben, e que ese espírito de Podemos, para o que naceu Podemos, que facer un proxecto, sobre todo en Galicia, digno dos galegos e galegas, que arranxe os seus problemas, que poda poñer voz ao pobo, á xente do rural, á xente das parroquias, á xente das cidades, toda a xente que está sufrindo, que poda falar dentro dos espacios políticos e que podamos ir ás institucións dunha maneira seria, con profesionais serios que van a estar nesta candidatura e apoiándoa, e con xente do pobo que non ten esa afiliación partidaria, que son independentes pero que comparten o noso ADN, que nos van a axudar e nos van tamén a criticar cando non estemos facendo o que é correcto. E da mesma maneira que podamos recuperar ese ADN de Podemos, ese empoderamento cidadán que foi o que nos fixo ser un partido diferente e que despois se seguiu prolongando nas mareas, nesa unidade popular, que é o que vai conseguir que esa unión de todos podamos quitarlle o poder político e económico de todas esas oligarquías financeiras e políticas tamén corruptas que nos están facendo tanto dano. Como xa puxen na miña rede social e non quero esplayarme máis, eu estou fago non por unha ambición persoal, porque eu teño a sorte que nun momento dado tomei a decisión de poñerme a estudiar como unha loca e ser funcionaria, pero que non pode ser que este país, para vivir tranquilo, teñas que aspirar a ser funcionario e despois traballar nun sitio. Claro, eu son moi afortunada porque traballo nun lugar que é o CSIC, no Instituto de Investigacións Mariñas, donde comparto traballo con profesionais excepcionais, pero que uns se poden quedar, pero moitos outros tamén se teñen que marchar. Eso é moi doloroso, ver como gran capital, a xente máis formada da historia de Galicia e de España, ten que emigrar porque o Estado non aposta por eles, e que van a ser o motor da nosa economía, do noso benestar. E non podemos aspirar unha xuventú a ser funcionarios, porque eso non pode ser, e que solamente os funcionarios poidamos participar independentemente incluso en política. Polo tanto, eu por esa xente que eu non podo estar ben mentras vexo todo o meu entorno pasando mal, polos meus mariñeiros que son a miña familia e son o sector clave estratégico de Galicia, ese mar simbólico que nos
envolve a todos e que non é solamente para unha postal ou para ir a bañarnos no verán, sino que é unha fonte de riqueza, por eses gandeiros que tamén nos alimentan, por eses agricultores, por esa xente que traballa no monte, polos nosos hospitais, polas nosas escolas, polos nosos maiores, por toda esa xente, polas nosas administracións, polo noso benestar, había que dar este paso adiante. E, por suposto, como xa puxen tamén na miña rede, isto vai pola miña familia, por min, por vos e sobre todo por Galicia.